Os alumnos do IES Lama das Quendas de Chantada celebraban hoxe o Día Internacional do Árbore. Facíano con varias actividades que se levaron a cabo no centro, pero tamén fora del, como foi a plantación de 2 castiñeiros e unha abeleira na zona do Sangoñedo. Un traballo que resultou divertido para todos os rapaces que ao tempo eran conscientes da necesidade e do beneficio da repoboación forestal para o cuidado do medio ambiente. Aquí estamos plantando unhas árbores de distintas variedades. Unha tarea bonita. É a primeira vez que plantas un árbore? Non. Xa esta debe ser como a 10ª vez que plantamos árbores. Por logo ti xa cumpliches eso de plantar un árbol na vida, non? Sí. Bueno, e que che parece? É unha actividade bonita? Debese facer máis? Ben, está ben para repoblar os montes, porque senón cos incendios acabanse moitos árboles. Tamén paso ben, porque é unha actividade que facemos fora do instituto, está ben. Bueno, e ti traballaches algo? Cavaches un pouco? Eu si, estuve aí co sacho, dándolle, cavando moito. Xa chegou o traballo. Un rapaz que, como o resto dos presentes no Sangoñedo, son alumnos de primeiro de ESO. Arrexuntados en 3 grupos e guiados por operarios da Brigada de Parques e Xardíns do Concello, rotaban os traballos de plantación. Ainda non sei o que vamos plantar. Canto tempo levades aí sachando? 10 minutos, pero ainda nos queda. Canto tedes que afondar, máis ou menos dixéronvolo? No, pero un pouquiño máis xa está. Bueno, é a primeira vez que plantas un árbore? Non, porque na horta da miña avó se tiño plantado ben diles. Bueno, entonces xa eres un profesional desto, non? Bueno, profesional non, pero ainda son aprendiz. E ti que? Como levas? Eu ben, vai tirando. Cansado de sachar aquí? Non. Levas ben? Si. Ti é a primeira vez que plantas un árbore ou non? Eu si. Uns traballaban e outros observaban, pero ninguén perdeu detalle de como plantar unha árbore. Cavamos para facer o burato, despois puñemos a planta, puñémoslle non sei como se chama. Abono. O abono, despois botámoslle unha pouca terra, botámoslle agua e botámoslle toda a terra que faltaba. Coa lección aprendida, estes rapaces volveron para as aulas do Lama das Quendas, onde a xornada dedicada ás árbores desenvolveuse ao longo da mañá, xa que os alumnos de cuarto de ESO plantaron un loureiro no instituto e os de terceiro participaron nun obradoiro sobre a paisaxe. Unha actividade englobada na Xenda 21 do centro e organizada polo Departamento de Bioloxía e Xeoloxía. A plantación de árbores no Sangoñedo contou coa colaboración do Concello de Chantada. Natalia, ¡Hora turba! Tania, espera. ¡Espera! Natalia, Hai que botar esta Tania, tú dis que sí. terra boa.